As intensas chuvias destes últimos días e as fortes rachas de vento parecen estar detrás da caída destes dous eucaliptos de grandes dimensións en riba da estrada C302 de titularidade autonómica que une o concello da Pobra do Caramiñal co Hospital da Barbanza. O suceso producíase ao redor das 3 desta pasada madrugada nun tramo de apenas 1 quilómetro de distancia dende o polígono da Tomada. Dende primeiras horas da mañá, persoal da Brigada de Mantemento de Estradas da Xunta, coa colaboración de membros da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil da Pobra, traballaron arreo na retirada das árbores, uns labores que se prolongaron máis do agardado, debido ao tamaño das mesmas. O suceso obrigou ao peche temporal da estrada por parte da Garda Civil de Tráfico. Unha vez retirados os troncos, procedeuse tamén á limpeza da vía, restablecéndose de novo a circulación a última hora da tarde. Sobre as 3 da mañá recibimos aviso de que había un árbol caído cortando totalmente a estrada. Acercámonos máis aos bombeiros de Ribeira. Cando estábamos rematando de cortar o árbore, o sea, de afastalo, veusenos encima 5 ou 6 eucaliptos de golpe. Entonces, claro, aí foi cando se prolongou decidiuse cortar pechar de toda a estrada para claro, os vehículos non investiran. E agora acabouse ese primeiro servicio e agora estamos afianzando ao altaluz que están os árboles no aire e vaise cortar toda esa franxa para darlle seguridade á carretera. Durante a noite producíase ademais un novo incidente na zona. Un condutor fixo caso omiso a sinais de peche de vía e acabou colidindo contra unha das árbores. Colouse na estrada pechada e veu bater contra os árboles. Non hubo daños personales, afortunadamente, daños materiales no vehículo sí, pero afortunadamente non hubo que lamentar daños personales. A súa ousadía acabou por fortuna sen ter que lamentar danos persoais, pero do que de seguro non se salvará é da sanción oportuna por infringir as normas de circulación.